De momento non tengo ninguno. Comprei 4. Eu poucos, 2 como moito. 3 décimos, non teño máis. 6 ou 7. Intento comprar as terminacións seguidas. El que tuviera más 7 fue el que escogí. El número no tiene nada que ver, entran todos en el bombo. Rotativo, como toque. Non ando escollendo. Eu gastaría o mes e medio. A min duraríame máis, Gastalo todo. Repartiría coa familia. Con la familia no, para mí. Coche sí que compraría. Un coche bon. Non me queda moito que andar con el, pero... Todos soñamos, como non, con esa posibilidade, pero Bernardo, o certo e verdade é que o gordo xa non cunde como antes, non? O premio do gordo en 2011 fixouse en 400.000 euros, quitamos a retención, quedan nuns 328.000, pero con eses cartos pregúntense onde podemos mercar piso. Atendan, en 10 municipios galegos o prezo medio por metro cadrado supera os 2.000 euros. Pode chegar aos 2.700 na cidade da Coruña, 2.300 en Vigo, por aí rolda tamén en Nigrán, Baiona ou mesmo en Oleiros, e uns 100 euros menos en Pontevedra, no Grove ou en Santiago, por poñer 10 exemplos. Para un piso de 100 metros cadrados, daría, sí, se destinamos entre 220 e 270.000 euros, pero como haxa que rehabilitar ou amoblar pouco máis, e quedamos a pre. Pero como foi evolucionando este premio gordo? No ano 57, con 3 millóns de pesetas do gordo, mercabas 10 pisos e 10 coches. E o décimo valía o que serían na época 2,40 euros. En 1978, a 12 euros o décimo, 4 casas e 14 coches poderíamos comprar. En 2003, hai 22 anos, que valía 18 euros o décimo, cun premio de 220.000 euros para unha casa e un par de coches, podía dar, non? Pero hoxe a rúa coincide en que non cunde tanto, iso non quere dicir que non queramos que nos toque, porque algo a vida ten que cambiar. Eu non sei ata que punto, aínda que non me importaría sabelo, pero sí que o saben algúns veciños da Fonsagrada dende hai 3 anos, verdade, Belén? Pois sí, Rocío, Felisa sabe moi ben do que estamos a falar porque hai 3 anos que lle tocou o gordo de Nadal, 400.000 euros. Eu estou moi nerviosa porque nunca estive cunha persoa que lle tocou o gordo. Aquí teño a Felisa. Felisa, que tal, como estás? Ben, E eu voume poñer a abrazala a ver se me pega algo. Podo abrazarche? Sí. A ver se me toca gordo. Felisa, contame, como recordas ese día no que te deches de conta de que te tocara o gordo? Pois mira, estábamos aquí un cliente e eu iba á cociña e díxeme que tocou en Fonsagrada o gordo, e dixen eu que va, sería en Ponferrada. E dixo, non, Fonsagrada, e salín, e vin o cero e nada, eu teño 4, porque non xoga a lotería, nada máis co número que temos fixo na casa. Pero dixen, espera que me regalaron un, e collín e vínol, fun aí á registradora, collín e vínol, e quedeime en ascuas, o único que fixen foi reaccionar, chamar ao meu fillo. E ala, xa empezaron a vir xente, xa se correu a bola, e juerga. E máis juerga. Vamos, que ese décimo nin o compraras ti, Felisa. Nos regalaronmos, sí. Guau, vai amigo, tivos sorte. Vai amigo, digo xo eu. Sí. E como foron as celebracións ao largo dese día? Entendo que este barno que ti traballas se enchiu. Todo día de celebracións, hasta 6 que pechei para recoller algo e volvín a abrir a noite e ainda seguiron 2 ou 3 días ou máis de celebración, pero moi ben. Xente moi ben, chamándome seguido por teléfono, pensei que me iba a queimar o móvil. E venga en eso, pero ben. Mira, como che cambiou a vida? Que fixemos con eses 400.000 euros? Pois unha mañiño na casa, lousei o tellado e uns arranxos por aí para facer algo, por depositalos, pero tampouco van telos no banco. Pero vemos que sigues traballando, non? Para quitarnos de pobres ainda non. No, sigo traballando, porque que vou a facer? Onde vou ir? Algún caprichiño que tens por aí en mente? O mellor facer aínda algún viaxe? No, viaxes non, pero bueno, sempre te das algún capricho máis que se non tuvera o colchón. Home, que me dera a min ese colchón tamén, compañeiros. Mirade, eu trouxen aquí o meu décimo. A ver, eu creo que che vou fregalo, pode ser? Podo fregarcho? Sí. Voulle fregar a Felisa, a ver se me dá sorte. Veña, freja por aquí, freja por alá, que lle toco o gordo de Nadal. A Belén, freja por aquí, freja por alá. A ver se hai sorte, compañeiros.